Xeira, miña dorna ben feitiña, miña dorna mariñeira. O mar enrola na area, ninguén sabe o que lle di. Bate na area e desmaya, porque se sente feliz. Miña dorna sempre avante, atravesas todo o mar. Que fermosa que... Hola amigos, en este nuevo capítulo de la serie El mundo de Paco Prado me complace enormemente presentar un vídeo de Ángel Torre Iglesias, un colombófilo digno de mención en la colombofilia gallega. Disfrutad del vídeo. Gracias. Buenos días, Ángel. Vengo a hacerte una visita que tenía ya hace tiempo programada, y por cierto deseada, para hablar un poco de palomas y de tu vida alrededor de este deporte. Como sabes, hemos hecho una serie nueva de vídeos que se llama El mundo de Paco Prado, y anteriormente hemos hecho el primero y este segundo, que vimos conveniente que fueras tú el personaje a filmar. Háblanos un poco de tu vida o de tus orígenes. Tú eres eumés de pura cepa, ¿no? Sí, yo nací en Pontedeume, unha vila con certa tradición musical, donde sale de todos os poros da vila a cultura, pueblo mariñeiro, tamén de emigrantes. Sí, evidentemente, eu nací en Pontedeume, son dunha familia de clase media normal, tuve unha infancia super feliz, maravillosa, rodeada de cariño, de afectos e de experiencias de vida. Mi abuelo estuvo emigrado en Cuba moitísimos anos. Como temos casi todos. Sí. Eso, unha infancia e unha adolescencia chea de historias, de magia, tamén de cariño, fantásticos, que todavía conservo hoxe, algúns se volveu na miña vida, ou intentar pois non perder os amigos de infancia, porque eles te alimentan, eles forman parte da túa vida, eles han vivido moitas experiencias común, e nadie mellor que eles como para recordar, porque nos alimenta tamén das vivencias da vida, non? E sí, Pontedeume evidentemente é a referencia na miña vida a nivel de ubicación. Pontedeume e comarca. Sí, sí. Bueno, a pregunta está feita un pouco adrede, porque eu tamén teño sangue eumesa, por meus pais, a través de meu avoa que naceu aquí. Antes vivías en Pontedeume, agora vives ao outro lado do ponte, en Cabañas, non? Sí, eu como te expliquei, pois nacín en Pontedeume, me criei en Pontedeume, e me casei con unha cabanesa. Esa foi a razón de vivir hoxe en Cabanas. A tiro de pedra de Pontedeume, abundando no que dixen antes, aínda que parezca unha repetición continua, sempre a miña vida estuvo un pouco volcada na intención de vivir acompañado da familia e dos amigos. Sí, na área de familiar. A pesar de que eu pois, anduven por toda España, tuve diferentes traballos, porque non é que sea polifacético, pero a vida te leva a facer moitas cousas, a diferentes historias. Ti mismo me sorprendiche fai un rato cando me contabas as túas andases, pois eu tamén. Eu anduven por moitos sitios, en moitas cousas, como casi todo o mundo. O sea que antes tiñas o Pombal en Pontedeume e agora telo en Cabañas. Sí, eu tiven o Pombal en Pontedeume, para min era fantástico porque meus pais me atendían o Pombal. Eu, cando me casei, pois me dedicaba a andar por centrales térmicas e nucleares, que era un traballo que eu tiña en ese momento. Entón, miña muller se quedaba sola aquí en Cabanas, eu andaba, pois, estaba un mes en Tarragona, outro mes en Canarias, etc. etc. E quen realmente me cuidaban as pombas, pois eran os meus velliños, os meus pais. Curiosamente. Moi ben, e o acercamento ás pombas cando foi? Pois mira, as palomas na miña vida existen de sempre. Porque meu avó, nós, digo nós, aínda que eu nacín en Pontedeume, pero a miña familia é dunha aldea perto de Pontedeume, non? Unha aldea que se chama Nogueirosa, que Nogueirosa? Que, sí. Ese por onde queda logo? Eso é o pórtico ás Fragas do Eume. Unha vez que sales de Pontedeume, dirección hacia as Fragas, Ah, moi ben. pois aí hai unha zona mágica moi especial, que é unha especie de llanura, unha terra moi fértil, bueno, aí naceron meus pais, e meu avó tiña un hórreo cheo de pombas, de pombas normales, de pombas do país, que eran as encargadas de limpiar a terra. Xa, xa, Meus avós eran labradores, tiñan muitas vacas, e, bueno, e traballaban moito e tal, e toda a eira e toda esa zona, claro, era unha riqueza de desperdicio que alguén tiña que reutilizar. Entón tiñan as pombas normales, e esas pombas se dedicaban a comer os rastroxos das leiras, e bueno, que andaba por ali. E se utilizaban para comer. E nunha destas, apareceu por ali unha pomba mensaxeira. Eu era un neno moi pequeno. Entonces meu avó e meu tío Antonio, que paz descanse, que xa morreu, que era o que realmente cuidaba as pombas, acolleu e marrelou. E aí E despertou a curiosidade de decir, bueno, a min xa me gustaban as pombas, porque as conocía desde pequeno e iba a mover os pichós e todo este e tal, me daba pena que as mataran para comer. E esa pomba despertou a miña curiosidade, unha pomba con unha anela, era unha pomba portuguesa, e eu que tería pois 9 anos. A levei para a miña casa, empecé a criar con ela, e aí surgiu a miña curiosidade. Foi cando me enterei o que eran as pombas mensaxeiras, que hasta ese momento pois, non sabía, sabía que existían, pero porque había escuitado unha vez falar, pero moi raramente. E, bueno, empezou o tema, empezou o tema, empezou o tema, e cando me casei, foi cando realmente eu empecé con isto. Porque xa tiñas unha vida máis ou menos un pouco Axeitada. Non asentada, pero bueno, Pero axeitada. Axeitada. E me puse en contacto con o Círculo Herculino. Por que o Círculo Herculino? Porque conocín a un home, que a un pintor que conocido da colombofilia galega, que se chama Ricardo Paños, que bueno, andaba por aí e tal, e sabíamos que el e Julio, un rapaz que era panadeiro de Ferrol, que tamén estaba un pouco metido en todo isto, que non me acordo, estos que eran constructores. Ah, sí, Varela, Amador Varela. Amador Varela. Sí, que tiñan pombas tamén, sí. Me parece que era Amador Varela, Ayala, pode ser? No, Ayala, Ayala era outro rapaz. Era funcionario, Bueno. era un mestre. Entonces eles tiñan, e fun a visitar un pombal a Maniños, que era o de Piriños. Sí, Antonio Hermida, sí. Antonio Hermida, un socio célebre Un bo colombófilo. da colombofilia Das grandes coruñesa e socio do clube, sí. do clube herculino. Entón, nos orientaron e nos fomos a dar de alta ao Círculo Herculino da Coruña, donde nos acolleron perfecto, e estivemos aí durante varios anos competindo, hasta que despois fundamos o noso club aquí en Mariñas Altas, que é o club ao que eu pertenezco, son socio fundador, e foi fora das sociedades históricas, o Círculo, a Coruña, antes na Coruña estaba a Coruñesa tamén, Tamén, sí. que eu non a cheguei a conocer xa. No, xa estaba cerrada. Sí, En ese momento estaba o Círculo Colombófilo Herculino na Coruña, estaba a Sociedade de Santiago, Sí, a las a Compostelanas. las Compostelanas, estaba unha sociedade de Lugo, a Lucense, A Lucense, había unha sociedade en Pontevedra, Sí, Mensaxeros de Vigo. Mensaxeiros de Vigo. Sí. Todas elas, respetando as súas diferencias, grandes sociedades, pujantes na colombofilia naquela época, e, bueno, pois nós fomos a primeira sociedade fora, digamos, das tradicionais que se montou por coherencia. Nós estábamos na zona de Ferrolterra, tiñamos problemas, ti te acordas que a veces chegábamos á Coruña, ti me comentabas fai un rato que vos encestabades pola mañán, E vos debíades Para que os de Ferrol chegáramos No verán non chegábamos, non había autopistas, nin había absolutamente nada, se conexaban as carreteras cas playas, non dabas chegado a Coruña, tiña que salir o camión, bueno, moitos problemas. E ao final, pois nada, montamos a nosa sociedade, e bueno, pois xa pasaron 20 anos. O anilamento era manual, todo, era aquela había que facer moito tempo. Máis de 20 anos. Máis de 20 anos, sí, máis de 20 anos. E viñeches, fixetes, fundachedes a Mariñas Altas. Fundamos Mariñas Altas, que hoxe, pois, penso que é a Sociedade de Galicia que ten máis socios. Sí, posiblemente sí. Na comarca de Ferrolterra, e bueno, empezaron a proliferar outras sociedades. Sí. Que evidentemente podían ser necesarias na maior parte dos casos, porque Galicia, isto nos o sabemos, temos unha disgregación poblacional importante. Sí, dispersa moi. Eso genera, pois, moitos problemas, pero bueno, esa é outra historia. E bueno, é ben. Ben. Bueno, agora vamos falar un pouco un valor un pouco máis cuantitativo e cualitativo, que é o tema de que chegaches a ser presidente da Federación Galega, porque te meteches en ese camiño? Bueno, pois mira, eu antes de ser presidente da Federación Galega me acerquei a directiva da Federación Galega da man de Benino Conde Lago, que estaba el como presidente, e fun vicepresidente durante varias legislaturas. Cando Benino Conde Lago se decideu deixar o tema da presidencia da Federación Galega, era unha época convulsa, ti o sabes, porque ti eres xunto con todos os que somos de aquí, e levamos anos en isto, ti máis que eu bastantes, pois foi unha época convulsa, unha época na que a colombofilia galega pois se había fraccionado Sí, señor. por diferentes maneiras de entender isto. Afortunadamente para todos, penso, pois todos volvimos a encontrarnos e agora pois navegamos xuntos, é fantástico, non? Entón, eu me metín en isto primeiro porque me pideu Benino no seu momento. Me pideu Benino, me quería que fose vicepresidente con él. En esa, mira quen estaba en esa directiva, pois estaba o pobre Pablo Landeira Irago, Irago, sí. unha autoridade en Xuez nacional. Promotor, ademais, a tope da colombofilia en Galicia e presidente de Alas Compostelanas. Estaba Mon, Sí, José Ramón. José Ramón, estaba pois tamén estaba evidentemente Francisco Vázquez, que despois sería presidente nacional. Estaba naquela época, en esta época que eu che digo, estaba de tesorero. Bueno, pois se retirou Benino, quedou Francisco de presidente, non? Francisco tamén me volveu a animar para que continuara con el de vicepresidente. O sea que eu estuve de vicepresidente con Benino, de vicepresidente con Francisco, todo o tempo que ele estuvo, que ele estuvo unha legislatura e media, porque se presentou ao Nacional despois, e, claro, cando Francisco se foi para Madrid, me convenceron de que probablemente fora un momento bo para eu estar. Era unha época tamén na que coincideu que eu tiña máis estabilidade, porque estaba xa aquí con negocios, xa me había decidido a montar unha serie de pequenos negocios, digamos que tiña unha estructura que me permitía pois dedicarle un pouco tempo a afrontar facer. Eso, sí. Estaba, a verdade é que cando decidín estaba non asustado, non? Pero sí estaba preocupado porque eu pensaba que isto iba a necesitar moito tempo, como así foi. Aínda que o único que sinto é que non haber podido darlle máis tempo, porque un tamén ten que vivir. Evidente. Ter responsabilidades, non? Pois sí, claro. Pero bueno, foi unha época boa e eu, xa che digo, me decidín por descarte. Xa. Porque, ti o sabes, tampouco é fácil, que nadie quere tomar a responsabilidade de nada, non? O sea, cando se crea un vacío en calquer sector da vida, sobre todo nas palomas, algo tan bonito para nos que nos encantan, Pero tan complejo a nivel de convivencia, de influencias, corrientes de opinión, que bueno, que é normal que sexa así, pero ordenar un territorio e intentar é complejo, no? Pero bueno, ao final pues, aparecín eu porque casualmente estaba en ese momento, decir, estaba ali, pois se foi este, eu era o vicepresidente, bueno, por que non te animas, por que non te animas, por que non te animas, te axudamos e tal. O fixen, pero o fixen con un proxecto inacabado, porque realmente cando eu me presentei, foi esforzo de todos o tema da reunificación. Para min foi a mellor cousa que me pasou desde que estou metido, digamos, en responsabilidades dentro do noso mundo da colombofilia en Galicia. Non? Me encantou cando realmente pois podemos sentarnos todos, non? Exactamente. Volver a Para empezar un proxecto común. Sí, foi unha das alegrías máis grandes, traballou moitísimo en isto Francisco. Sí, ten moito mérito. Bueno, nós tamén traballamos, pero ese foi un momento moi especial. Despois, outro momento moi especial foi cando eu fun capaz de ver, que non o veía, futuro para o noso. Porque tiña a sensación real, que non era unha sensación, era unha realidade, de que había recursos humanos para un cambio generacional. O sea, pola miña cabeza o que pasaba, Paco, era que eu estaba preocupado, como todos estamos, seguimos estando, porque todos éramos vellos. Sí, había falta de algo novo. Bueno, vellos, non porque seamos tan No, vellos na colombofilia. Sí, entonces eu decía, que pasa aquí que non somos capaces de generar recursos de xente nova, seguramente moito máis preparada xa que nós, seguramente non, máis preparada que nós. Máis. Teñen menos experiencia na vida, pero xa, eso a vida llas vai a dar. Pero teñen recursos, xa conocen todas as técnicas novas a nivel de informática, é dicir, se moven de outra maneira. Entonces dicen, mira, hai un regazo fantástico, é a oportunidade. Hai aquí unha serie de persoas, pois, Mayo, pois Carlos Padín, pois Nandito de la Fuente, pois, por citar a tres, pero que hai moitos máis. E todo eso lle pareceu moi ben o grupo directivo que eu montei, que era un grupo multidisciplinar, diferente, con formas de entender a colombofilia tamén diferentes, sabes, Paco? Porque unos a entenden dun xeito e outros a entendían de outro, pero as visións son pero mágico, diferenciadas, sí. Todos con a mesma intención. É dicir, facer da colombofilia galega unha referencia a nivel nacional era un objetivo porque o tiñamos todo. Efectivamente. Entón aí pois se sentaron pois Paco, como se chama? Paco non. Camilo Pereiro Francés, o seu irmá Pepe Pereiro Francés, se lle dou opción a todo o mundo, se lle dou opción a Amón, claro, sí. Freire, xente que xa estaba, José Manuel Coto, Julio Rogel, é dicir, moita xente, e esta xente nova se lles catapultou a coller, digamos, o toro polos cornos. E se encargaron de comisións deportivas, fixemos comisións diferentes, pois fixemos o tema da colombofilia na escola, ti te encargache do tema de difusión da colombofilia, que tamén foi un hito poñer en marcha unha página web para a nosa federación, se continuou, se intentou continuar ca revista, é dicir, se desplegou unha cantidad de frentes de traballo increíbles, non? Ben, perfecto. Todo o mundo máis ou menos respondía da súa responsabilidade. E iso generou unha cohesión e, digamos, unha tranquilidade. Cando eu empecé a ir ás reunións da Federación Galega, aquilo parecía unha feira. Era unha auténtica guerra. Sí. Solamente se reunían para facer o plan de vuelos, pero para nada máis. Os restos non había ningún acuerdo. Bueno, que andaba ti, es decir, aquilo era increíble. Entonces, eso cambiamos entre todos. É dicir, hoxe a xente vai a reunións con respeto, expoñendo, evidentemente, cada un as súas reivindicacións, pero hai unha convivencia boa. Eso foi o mellor que me pasou. Todo isto que estou reflejando, que o mellor o que nos escoite non sei se é capaz de entendelo, e claro, cando non o tiñas e o tes, te das conta da diferencia, non? É dicir, O ter a tranquilidade de poder moverte dentro do ámbito colombófilo, chámalle política colombófila, chámalle como ti queiras e tal, dunha forma natural, sin ter que alterarte nin generar problemas, que logo os levas pa casa, che corroen e tal. Esa naturalidade no trato dos temas que nos tratanen a todos foi outro dos grandes logros quizáis deste mandato, ou do mandato anterior, do mandato do meu mandato, que evidentemente non é que eu o conseguira como única persona, non me atribuyo ese mérito, sino que foi de todos. É un equipo de traballo fantástico. 8 anos, me estuve. 8 anos. 8 anos, sí. Foi no 2006, cando Sí, 2006. no 2006. E remataches agora no 2014. No 2014. Bueno, foron 13 anos. Sí, claro, porque 13 anos, polo tema de polo Francisco, tema de porque Francisco, exactamente, Francisco sí, na deixaron. Federación Nacional. A ver, as pombas é o mundo de ti xiras, o colombófilo. Pero no caso teu, non solamente eso, sino que ti tes moitos méritos que hai que Bueno, eso que, non. No, tes méritos. Unha deles é o de crear a revista que hoxe en día existe na colombofilia galega, que é Nova Colombofilia. Me gustaría que me falaras algo deso, de como empezou a cousa. Bueno, eso empezou porque cando, insisto, eu participei da primeira directiva da Federación Galega, pois había un boletín colombófilo que facía dunha forma moi digna Coto Varela, de vez en cando, Teño aquí unha persona que traballou tamén moito por isto e sigue traballando, evidentemente. E bueno, salía así de forma esporádica e un pouco me ofrecín para poñer en marcha un proxecto novo. Suxerín o nome de Nova Colombofilia, pero evidentemente foi un grupo de xente que decideu que este proxecto iba a continuar. Natural, E foi un grupo de xente que decideu axudar en este proxecto. Pois entre eles Pablo Landeira, curiosamente. Pablo Landeira foi unha das persoas que máis colaborou comigo na revista. El sempre tiña a punto o seu artículo. Sí. Sempre parecía. Unha forma, un tratamento perfecto, é dicir, foi unha persona que a mí me animou moito, bueno, el e Benino, evidentemente, José Ramón, e moitos máis. E bueno, empezamos ca revista porque non era suficiente que en Galicia se fixeran cousas. É dicir, eu estou totalmente convencido de que Galicia é unha potencia colombófila. Pero unha potencia con mayúsculas. Sí. Temos a desgracia de non estar en outro sitio ubicados. Ou temos a suerte de estar onde estamos. Tamén. Porque claro, o xogo da colombofilia a nivel nacional como que a nós se nos queda lexos. É dicir, temos unha realidade. E sobre todo a provincia da Coruña, porque raramente gozamos de un vento favorable. Sí, sempre en contra ou Temos unha densidade de aves rapaces que é descomunal. Terrible, terrible, sí. Terrible. O sea, peleamos contra un tempo malo para as pombas, é dicir, moitísimo grados de E a altísimos. orografía tamén. Temos unha orografía para entrar na nosa, eso xa toda Galicia, evidentemente, para entrar na nosa autonomía moi complicado. No remate dos viaxes. Entonces, das pombas. Conseguir con isto grandes velocidades, eso é moi difícil. É dicir, un barco non pode navegar en contra do vento. Efectivamente. Pero as nosas pombas navegan incluso en contra do vento e son capaces de chegar algo que non se pode. Eu fun a Portugal e conocín a xente, xente encantadora. Xente magnífica, teñen unha tradición colombófila, bo, pois, máis grande que a nosa. Bastante máis. Vamos, é unha potencia a nivel mundial sin lugar a dudas. Entonces, claro, viñan aquí e decían: "Bueno, é que eu non entendo como as pombas de aquí tardan en facer 200 kilómetros 4 horas ou 5 horas". Isto, me decía un amigo que non vou a decir o seu nome, que o quero moito, Anxo, me decía Anxo: "Eu veño pa aquí e che garantizo que tal, que non sei que non sei canto". Bueno, se fixo a proba porque esa persoa veu pa aquí. Porque, bueno, flojeaba o traballo en Portugal e viñeron a traballar aquí un ano e tal. E entonces hubo proximidade, e tuvo a oportunidade, non? Sí. De estar comigo e de decir: "Pues vamos a facer así, así, así". Pero contra o vento, amigo, non se pode No, pelear. no. Entón, os sistemas que eles tiñan non son aptos para aquí, son sistemas máis light a nivel alimenticio. E as palomas, claro, non chegan. O sea, non teñen energía, non veñen, necesitan combustible. Entón, cando chegaban as palomas da suerte, dicía: "Carallo, perdón, Ancho, isto non é igual que en Portugal". Non é, non. Ah, me das a verdade, a máis razón, non? Pois non é igual, non é igual, por menos na colombofilia que conocemos nós hasta o Porto. Eu do Porto para baixo non conozco a colombofilia. Bueno, pois isto é así, entonces, entender a nosa colombofilia é moi complexo. O retomo e digo, a potencia colombófila galega é increíble. Non somos capaces de cruzar España de lado a lado sin ningún tipo de problema, con unos resultados fantásticos, o estamos demostrando continuamente, pero peleando en contra do vento. Ou polo menos na mitad do recorrido. Iso é moi difícil. Que se valore, non sei se se valora ou non. Os bos colombófilos se valoran. Sí, os que as grandes distancias sempre teñen un escalafón alto na colombofilia en xeral, non? Hai algunhas autonomías que xa de fai anos nos teñen como boa referencia porque, por exemplo, Cataluña, porque de feito había bastante contactos nas grandes distancias, porque sempre íbamos, rematábamos, seguimos rematando a última carreira do campeonato alá en Cataluña, eles sí, a nós nos teñen en estima, pero a maioría da xente en España non nos conoce ben os nosos éxitos, as nosas proezas. Aí va o tema da nova colombofilia. Entón, había que generar unha imagen, o sea, un marchamo, un sitio, un nicho, un hueco donde nós poidéramos catapultar a realidade da nosa colombofilia. E nace Nova Colombofilia. Con que intención? De enseñarlle, non, de mostrarlle aos demais a colombofilia que se fai na nosa terra. Claro. É fenomenal. A xente estaba deseando recibir a revista, lle encantaba saber, salieron artículos moi interesantes na revista, e siguen salindo ahora, bueno, pues porque ti estás a tope co tema e a convertes en digital, que para min foi unha decisión boa, fantástica, máis que nada porque eu penso que as cousas que nacen con moi boa intención e que nos dan entidade, é como o tema de recuperación da memoria histórica. Tamén. Antes falábamos do que significa. Perdona, que te vou saltando No, non pasa nada. de mata en mata. Nada, pero falamos que son do que temas queiras. que son importantes, joder. Perdón polo, No, polo no, taco. está ben. Que son importantes. Vamos a ver, nós somos o fruto dun tempo de cultivo. O tempo de cultivo é, no noso, todo o traballo que fixeron os que nos predeceron, ou personas que xa non están, ou nós mismos, se nos tocou ser protagonistas nun momento determinado da nosa vida, do que é a colombofilia. É dicir, o conseguir un local social, patrimonio social, sentirse entidade, é dicir, moi sentirse importante. parte de algo, dun club social, defendelo, intentar mellorar deportivamente, para que haya unha referencia deportiva, porque ao fin e ao cabo isto é un deporte de competición. Traballar con humildad, chegar a unha sociedade e ser capaz de valorar o que fixeron os de antes. Eso se está perdendo. Ese é un activo que non se pode perder. Eu creo que non se debe perder. Porque se ti perdes a referencia onde ves, non sabes a onde vas. Evidentemente. Eu creo que ademais a continuidade da Nova Colombofilia como revista, inda que ahora sea digital, ben marcada tamén cando se creou a web da Federación, que en unha época falamos, tiñamos o de empezar este camiño novo para non solamente para promocionar o deporte noso, non a colombofilia galega, sino tamén para eso, para ter unha memoria da xente que creou este deporte en Galicia, porque de feito nós temos un apartado na web que nomes ilustres, onde van aparecendo aqueles nomes que van marcando unha época no noso deporte. E que deben de sempre terse presente para comenzar uns novos logros. Ti non crees que é así? Sí, eu, mira, se me permites, os momentos máis bonitos que eu pasei, ahora falo de conversas, non? En colombofilia, foron con personas que teñen algo así como 15 ou 20 anos máis que eu. Sí, porque con esa experiencia e todo isto. Eu esas conversacións que non se terminaban con Pablo Londeira, con meu amigo, que para min como se fora meu pai en isto, en colombofilia, e con Benino. Benino Conde Lago para min é algo especial. Oye, pois hai a veces que sabes que as personas pois se encontran na vida. Sí, é así. Punto, non hai máis, non? Entonces, que pasa aí? Aí pasa que se genera unha magia especial. É dicir, cando che empezan a comentar as historias polas que pasaban. Fai un rato, eu che comentaba, cando... Bueno, che comentaba algo interesante. Era que a mí me resultaba pensar o seguir en colombofilia si meu amigo José Andrés deixaba pombos, non? Xa. É que para mí era unha pelea continua intentar de que continuara. Bueno, pois, e che contaba a historia de cando éramos casi cativos, cando empezamos en isto, fai 30 e pico anos, pois, cando el vivía nun quinto, bueno, el vivía nun segundo piso, pero tiña o pombal nun quinto piso, e desde un cordón me largaba con un trozo de como se De chama? Plomo. De plomo, para facer peso, me largaba por un hiliño o seu rosor para que eu metera no reloj. Compartíamos un reloj. Todos os de Pontedeume compartíamos un reloj. Claro, pero non había outra. Empezamos catro ao non mesmo había tempo. outra E os outros viñan correndo á miña casa. Sí, para marcar as súas pombas. E íbamos con un solo reloj. Bueno, pois cando eu falo con Nito, ou falaba con o noso querido e desaparecido Pablo, ou falaba con Nogueiras, Sí, con Paco, sí, Paco Nogueiras. Con Paquiño, que non fai moitos anos, bueno, morreu fai pouco, pero non fai moitos anos que eu fun a velo. Pois, che digo a verdad, me encantaba falar con eles, porque ou con Fernando de la Fuente o padre. Son personas que é dicir, teñen unha forma de entender a colombofilia ao mellor diferente, non? Entre eles non se parecen en nada, eh? No, Ti bueno, mira a todas as personas que eu nombrei, son mundos distintos, son claro. mundos totalmente distintos, e forma de entender a colombofilia totalmente distinta. Pero todos eles mamaron isto, pasaron por mil vicisitudes, un iba en moto desde Santiago hasta non sei donde, o outro iba a pé hasta non sei donde para facer, é dicir, cousas que ahora, si nós pensamos que temos dificultades, eles tiñan todas as Que dificultades. tes un punto de referencia, non? É que claro, é que a memoria, como diste, histórica deste deporte en Galicia ten que estar basada, ben testada para que as próximas xeracións seipan do como se empezou este negocio, esta afición. De feito, unha das cousas que hemos decidido facer esta serie do mundo de Paco Prado é non solamente ver unha entrevista a xunto a un personaxe importante como eres ti na colombofilia, hoxe porque ti o dis. actualmente, pero xa o anterior capítulo da serie foi a pois recrear un pouco a chegada dun colombófilo que leva moitos anos en Francia, desde prácticamente como colombófilo leva 60 anos entre aquí e alá, e que aproveitando que veu a facernos unha visita, pois se fixe un vídeo noso clube, porque foi un dos socios fundacionales, que foi Xito Paños, o pai de Ricardo. En eso queremos facer tamén, o sea, unha continuidade nesta serie para valorar o que tis di de que hai que mirar o pasado e a historia deste deporte. Eu, se me permites, eu me acordo do Círculo Herculino como entidade con mayúsculas, ¿no? Porque todo hai que decirlo. E me acordo cando estábamos entestando 40 ou 50 colombófilos en espera. Ah, sí. Me acordo que estaba de presidente do clube en esa época. Despois, me parece que estuvo teu irmán, non? No, meu irmán O teu nunca irmán estuvo, nunca no, estuvo. no. Estaría, Pero, pois, sería o Julio Estrada, No. ou Arcai, No, estaba ou sería Juan José Jaén. No, eu penso que estaba o pai do médico do Deportivo. Ah, sí, don César Cobián, sí, señor. César O pediatra, sí, estaba aí posiblemente, claro, porque ti viñeche moi novo para ali, verdad? E foi na época en que, non sei se foi contemporánea, que eu penso que sí, ou pouco antes, que fixera Jules Gález o libro 100 metros. Sí, fixe unhas épocas, sí. De Que feito, salían as teño un firmado por fotografías. As fotografías que salía o Palomar de Cobián, Sí, por salía o Palomar de un que tiña melena rubia, como se chama? Non me acordo. De Nené, De Nené. Nené, sí, de Manuel Xoana. E algo máis. Vamos a ver. Todo eso, a maior parte da xente xa non sabe. Xa. Sí, no. Só hai que andar recordando a xente, e aí ten que haber un medio, ou unha revista, ou... Pois sí. Vamos a cambiar un pouco de tema. Un pouco máis cualitativo, deportivo. A ver, agora os campeonatos autonómicos están moi ben desarrollados, pero hai un campeonato nacional agora, unha visión ou as normas do campeonato nacional, me refiero ao de España, que cambiou moito a forma de levar as clasificacións a meta. Non? Ti que lle ves ou que mellora lle podes poñer a estos campeonatos que a miña forma de ver coartou un pouco o que é a visión colombófila galega de a seguridade de Palomar, palomas enviadas, palomas controladas, a este tipo de campeonato por zonas, cal é a túa opinión sobre eso? Bueno, vaya por diante, porque falamos primeiro do tema do campeonato galego, eu o simplifico, e está clarísimo, para todos os colombófilos galegos nos encantaría ter unha prueba cada semana. Nos encantaría ter un calendario longo e poder mover as pombas todas as semanas e decidir. E se non todas as semanas, pois cada 15 días. É claro que o campeonato que nos estamos a desarrollar ahora é un campeonato á carta que está condicionado por unha serie de temas claros. Non? O primeiro fundamental é o económico. É dicir, pose para volar hai que gastar cartos. Si eso lle sumas a dificultade de que somos unha autonomía que estaba moi disgregada, que no noso caso é sociedades que están todas moi dispersas, iso é caro. Se además lle sumamos que as subvencións estatales pois cada vez son menores, fruto da crisis general ou generalizada, e lle sumamos que a media dos colombófilos en paro pois ten que ver que a media dos colombófilos a nivel nacional, outro problema. Entón, o tema económico é o que decide que estemos facendo este campeonato á carta. Non é que nadie se lle meta na cabeza e diga: Non, este é o campeonato ideal", non, este é o campeonato que estamos a facer porque temos que sujetarnos a unha serie de parámetros relacionados co económico. A nivel nacional, personalmente eu non faría ningún campeonato nacional de as, nacional de nada. Sí, porque non ten sentido. Porque as orografías son distintas, os métodos son distintos, as solucións Nunca me permití, e os viaxes distintos. Tampouco, pero bueno, ahora estou fora de todo e podo decir o que penso. Pois por eso mesmo cho penso, cho pregunto. Personalmente creo que os ases a nivel nacional non teñen ningún sentido. Porque son condicións totalmente diferentes, porque son ventos totalmente diferentes, porque son, si algo se pode facer a nivel nacional, lle pasa o mismo que na galega. É dicir, nós, de alguna maneira, neutralizamos que non lle vale a casi nadie, pero bueno, é o sistema que se nos ocurreu para a convivencia. É dicir, nós temos premios provinciales e sale de cada podio un autonómico, o sea, cada podio de Galicia, salen tres premiados, porque non hai nadie en Ourense, sino saldrían catro. Catro. E tuvemos que facelo así porque non se nos ocurreu nada mellor para competir. Entón decimos, bueno, o mellor de calquer modalidade da Coruña vai ser o primeiro, o segundo ou o terceiro. E pasa o mismo os de Pontevedra e lles pasa exactamente o mismo as de Lugo. Claro, É máis fácil ser primeiro en Lugo, porque son menos competidores, claro. Que ser primeiro na Coruña, ou que ser. Pero bueno, é a realidade. Pero é a realidade provincial de cada. E temos ese xogo. Entón hai un reparto proporcional que recolle as diferencias geográficas e tal. Iso é o que neutraliza de alguna maneira, porque hai que entendelo así. Claro. Non sei se a xente que está volando entende que é así. Ese xogo é así, porque claro, o de Pontevedra di, no, pero como pode ser si ganei eu, o segundo foi o meu compañeiro Pedro e o terceiro? Cuidado, vos volades nunha condición, a Coruña vola nunha condición, Lugo vola en outra condición, entón o que tratamos é de que se nos ocorreu? Bueno, pois que cada un leva un premio, o mellor de cada sitio. Digamos que desa maneira vamos lidiando a cousa. Sí. E despois hai os generales da autonómica que é a que vai a poñer cada un no Pero é igual, sempre vai haber un primeiro de cada sitio. Evidentemente. Un segundo e un terceiro. Co cual, igualamos, digamos, si queres. Sí. A nivel nacional, todos os parámetros que se inventaron desde o meu punto de vista, e vou a decir unha barbaridade, moita xente pois seguramente dirá: "Joder, este tío de que vai?" Para mí non sirven. O sea, non sirven despois de habelos visto. Solo existiría unha fórmula de competir a nivel nacional, e aínda así sería con ventaxa para os que teñen mellores corrientes de os que teñen do lugar, o vento, o vento é o que condiciona casi todo. E logo que hai moitas autonomías ou algunhas autonomías que me parece ben, a nosa fan con criterio, buscan para hacer os campeonatos de España as sueltas que lle son máis máis van, axustan. É dicir, que son de algunha maneira xa profesionales dos campeonatos de España. Sí, que se dedican a eso, evidentemente. Sí. Nos non facemos. No. Decir, pero nós en Galicia non pensamos, cando pensamos na suelta que vai ser para o Campeonato de España, pensamos exclusivamente, o primer problema que sempre temos é, debido á dispersidade, encontrar unha suelta que en quilómetros se encaixe para todos. Sí, que Xa o primer problema. Sí. Ah, que está chegando o vídeo. Este es el sitio donde estaban machos. Con sus mirales. Cuando las palomas llegan tarde, pues poder revisarlas. Sí, le haces un apartado. Un problema y no se mezclan unas otras. Le dejas un bebedero, un comedero para una suelta pues larga. Sí, muy bien. Entonces eso te da y es otro sitio que puedes aprovechar también para cogerlas. Porque claro, sí, las arrinconas hacia ese lado. Exactamente. Y se muy bien, es buena idea. Sí. Pero cuando llega el gran fondo, desaparecen esos. Solo se quedan ya las que van a ir. Aquí hay, son de la primera volada. Estos pichones ya vuelan todos. Y bueno, todos, que son los más jóvenes, los ya vuelan todos, pero ya están volando una hora, por lo menos. También hay que decirte que siempre que vole pichones gana el campeonato autonómico, ¿eh? Sí, recuerdo eso. Pero eso es por. Es el pago. Seguimos con el tema de la orientación. Ya. Este palomar Estuviera orientado al mediodía Claro. o al naciente, tendría menos dificultades. Pero claro, esto está en una ladera. Ya. No, y además aquí, claro, en el verano es una joya. En verano es una pasada esto. En el verano es una preciosidad, ¿eh? Bueno, ahora vamos a hablar del tema de colombófilo en sí, de tu palomar. Hemos estado viendo las instalaciones y me gustaría que me hablases qué método tienes tú o en qué basas tu reproducción y en tu andar en el tema de concursos y de futuro en las líneas que vayas a cultivar. Bueno, yo tengo un palomar que está orientado al oeste, Sí, efectivamente. Tiene grandes dificultades cuando me pega el viento del mar, etcétera, etcétera. Entonces, tengo un palomar además que está en la base de una ladera, con lo cual tengo grandes problemas o importantes problemas de humedad y de temperatura en invierno y para el arranque o inicio de campaña. Mi palomar suele estar óptimo a las alturas de mayo, abril-mayo. Cuando empieza a estar en condiciones Cuando de tenemos un competir. Cambio de hora, etcétera. Y yo tengo un tiempo limitado para atender mis palomas, ¿no? Cuando realmente yo puedo atender mis palomas de una forma adecuada es justo en esa época, cuando hacemos el cambio de hora, ¿no? Y se nota en el palomar. Yo inicio la campaña con todas las palomas juntas, machos y hembras juntos, sobre posadero. Vuelo de hora, hora y media diaria, mínimo, y van a competir. Tengo grandes problemas para conseguir la forma, es decir, las palomas no están óptimas para el vuelo. Debido Lo notas. Debido a la situación del palomar y el lugar donde está. Exacto. El palomar muy frío Ujú. Y todo esto. Todo cambia a partir de mayo. Abril-mayo, Cuando tiene la curva ascendente. Entonces las palomas empiezan a funcionar de otra manera y en ese momento, cuando llegan los fondos, es cuando yo separo machos y hembras para afrontar los fondos. Los Pura separo, y dura competición. Ya tengo menos palomas, porque ya he perdido bastantes palomas, he perdido palomas, bueno, a mí me ataca mucho el edazor Ujú. Y me coge muchísimas palomas, yo tengo las palomas sueltas todo el año y debido a la competición, debido a todos los entrenamientos que les metes encima, etcétera, etcétera, pues evidentemente se produce una Bajas. Bajas. Y mi palomar se queda con 40, 50 palomas a esas alturas. Yo inicio la campaña con 100 animales. Es decir, perdón, inicio la temporada de muda con 100 animales. Estos dos últimos años, que generalmente tenía sobre 60. Y me suelo quedar con 50 a la altura de mayo. Después de haber pasado la muda, después de haber pasado los entrenamientos Las y bajas después, por la ave de rapiña. y después de haber volado lo que es lo que llamamos antiguamente velocidad, Sí, o medio fondo. Que es el medio fondo, ahora, y Comenzar con la media distancia. Comenzar con la media distancia y tal, pero hasta ahí yo pierdo en torno, entre la muda, etcétera, etcétera, en torno a las 50 palomas. Es lo que me ha ocurrido. O sea, casi el 50%. El 50%. Es un porcentaje muy elevado. Muy elevado, sí. Bueno, hay que tener en cuenta que en torno a las 20 palomas, entre 20 y 25 palomas, me las cargo en la temporada de muda, porque yo suelto todos los días. Sí. Y los falcónidos acaban con ellos. Eso es terrible. Bueno, entonces empiezo, las palomas están juntas, como decía antes, vuelo forzado, solo tengo un tiempo para atenderlas, que es al mediodía, donde las palomas vuelan mientras yo como, etcétera, etcétera. Están de salud bien, en el sentido estricto de la palabra, de que no tienen tricomonas ni cocidios, pero no están en forma, es decir, las palomas están bajas, no tienen el punto de, no tienen el punto de competición. A partir de abril-mayo empieza otra faceta. Ya empieza la Cuando yo empiezo a disfrutar. Separo machos y hembras y los tengo separados hasta que empiezo los grandes fondos. Separando machos y hembras consigo más efectividad. O sea, las palomas funcionan mejor, todo viene fenomenal, tenemos mejor temperatura, como he dicho, ya me puedo permitir soltarlas por la mañana y soltarlas al mediodía también, y cambia todo automáticamente. A partir del gran fondo, las meto en postura. Venía haciéndolo con el método tradicional. Nosotros en Galicia tenemos tres grandes, perdón, tenemos un fondo que es el último, que tenemos un intervalo de descanso de 3 semanas. Ahí las metía en postura. Y las palomas pues iban a postura, con una postura de 7 o 8 días, dependiendo, y bueno, buenos rendimientos, porcentajes muy buenos. Yo he tenido en los últimos fondos, en los últimos años que he viajado a fondo, he sido el mejor de mi club en los fondos. Iniciamos el gran fondo. Claro, cuando llegamos a la suelta cumbre, que es en nuestro caso de Mar, son 20 kilómetros, 900 y pico, sí. Me encuentro con el hándicap de que ya llevan las palomas tres puestas. Entonces, estoy consiguiendo resultados, entre comillas, buenos a nivel de recepción, pero fuera de control en Lloret de Mar. Y este año voy a hacer un pequeño ajuste y les voy a dejar solo dos posturas. Es decir, van a poner solo para las dos últimas sueltas de gran fondo. O sea que básicamente huevos, nunca pichones. No, van a ir en huevos. Van a ir en huevos. Para trabajar con el palomar de forma uniforme. Y vamos a ver, o sea, vamos a ver si todas estas palomas que me están llegando, estoy consiguiendo espléndidos resultados en Almansa, que es la penúltima suelta de gran fondo. 800 kilómetros, más o menos. Kilómetros, ahí van de cine. Y a ver si soy capaz de rizar el rizo, que es lo que me queda, con los 1000 kilómetros, o sea, 900 y pico kilómetros. Sí, con la suelta final. Este año les voy a hacer ese ajuste, ir a Lloret de Mar con segunda postura. Vamos a ver qué es lo que pasa. Pues entiendo que tú haces, yo te iba a preguntar si haces soltería, si haces No viudez, si haces, pero ya veo que haces un poco de celibato, semicelibato, machos y hembras separadas, y luego cuando llega al fondo, en el último ya, casi ya llegando al último fondo, procuras hacer el natural hasta cierto punto, porque llega un momento que también las separas, ¿no? O no, vamos a ver, las palomas se inician todas juntas hasta media distancia y van todas juntas. A partir de ahí las separo para evitar, evidentemente, los días son más largos, la hora cambia, para evitar posturas, para volar, para afrontar los fondos y para no tener que estar tirando huevos. Aún así tengo grandes problemas con las hembras que me ponen igual. Sí, cuando sube la temperatura. Separo machos y hembras para volar fondo. Vuelan, fantástico. Y luego junto machos y hembras para volar el gran fondo. Normalmente junto machos y hembras, o juntaba machos y hembras en la última suelta de fondo para ir en postura. Sí, que es la Zaragoza, más 700, casi 700. Claro, me estoy quedando corto en el gran fondo, que estoy recibiendo palomas pero fuera de control, y voy a hacer este año el ajuste de mandarlas solo con dos posturas. Bueno, pues, sobre mis líneas, que me preguntabas. Sí, las líneas son Vale. Yo he tenido palomas muchos años en Pontedeume, en otro palomar diferente al que estoy ahora mismo, y bueno, todas esas líneas que eran buenas palomas, pues las he ido perdiendo porque yo no estaba y porque tenía un problema de enfermedad en uno de mis viajes y me encontraba en que bueno, he tenido que prácticamente sacrificar casi todas las palomas. Desde hace 10 años, mis palomas principales, me he centrado sobre todo en líneas que provienen de Benino Conde Lago. O sea, palomas autóctonas, o sea, palomas, sí, palomas de Galicia. Líneas hechas aquí en Galicia. Con muchísimas generaciones de 1000 kilómetros. Es decir, palomas todas controladas de Gerona en su día, de Lérida y pues, de Lloret de Mar. Entonces, palomas del Palomar de Benino Conde Lago, alguna paloma de Villar. Sí, Pérez Villar Pérez Villar, o Pérez Otero. Sí. O de su hijo, de Pucho. Tengo también alguna paloma de los célebres de ahora, por decirlos de alguna manera, pero realmente esas palomas que yo he traído de Vigo, sobre todo de Benino, en su día, auténticos palomas extraordinarias, con generaciones y generaciones, como he dicho, de 1000 kilómetros, pues las he mezclado con lo que yo consideré que era mejor de la zona de la provincia. Y entonces en ese caso pues recurrí al palomar de Fernando de la Fuente y traje algunas hembras y algunos machos, pero sobre todo una hembra que yo traje que fue fantástica. Él tiene una línea que le llaman la línea de oro, que son palomas de la línea Jansen que van fantástico, vamos, que casan muy bien con las de Vigo. Esa es mi auténtica base. Y luego hay una serie de experimentos propiciado por mi viaje a Portugal, pues por el acercamiento que tengo y las posibilidades reales que tengo con muchas personas de nuestra tierra, que son grandes colombófilos, y por qué no, si ellos llevan peleando durante muchísimos años, consiguiendo unos resultados fantásticos con palomas que ya están hechas a lo nuestro. Y tal. Y luego hay algún retal de alguna Kuipers. Sí, alguna sangre nueva que Alguna sangre nueva, consolidada. Algunas francesas, es decir, alguna sangre nueva que está ahí un poco como para mezclarse con todo esto, para ver si pasa algo. Pero estoy centrado básicamente en ese producto, línea de oro de la Casa de Fernando, de la Fuente, y palomas de Benino y Villar, y algún retazo de Rogelio Nogueira, un amigo mío, que de Salvaterra do Miño, como todos sabéis, que vienen siendo palomas de la misma cepa. De las Sí, yo son originarias de aquellas palomas tan famosas que criaron los Manolo Conde Lago, el farmacéutico don Antonio Lago Fornos, que son ya líneas muy consolidadas de años. Claro. Y entonces él, bueno, lo ha demostrado, siendo campeón de España, o sea, consiguiendo resultados fantásticos, y tengo alguna de palomas de esas que están también a su vez cruzándose en línea con la base, con la cepa de este cultivo. Que tal. Resultados. Bueno, los resultados son cuando se gana, hay resultados fantásticos. Yo lo que puedo decir es que a fondo lo vuelo muy bien en la comunidad. Y te falta un poco el remate final del gran fondo. Los 800 muy bien, y falta la guinda. Eso es lo que Están llegando palomas de esa suelta, pero ya un poco fuera de control, pero estás acercándote ya al punto de acercar. Eso es lo que hay. Después, por otro lado, pues ya casi como rematando nuestra entrevista y esta jornada tan agradable que he tenido contigo, es que me dijeras los sentimientos o la situación o cómo te encuentras ahora después de salir del ámbito federativo, de los cargos federativos, y ahora ser un colombófilo de a pie. Me gustaría que tu visión del futuro, pero más bien como aficionado, como colombófilo. Bueno, vamos a ver, yo creo que Galicia tiene una cantera de colombófilos fantástica. Hay capacidad. Hay un gran hándicap que lo genera, como antes comenté en otra parte de la entrevista, la situación actual a nivel económico. Galicia tenía colombófilos jóvenes, colombófilos en la línea de los 30 y los 40 años, con grandes capacidades. Y ahí están, que espero que se les resuelvan sus problemas personales, porque claro, si tú estás casado, tienes responsabilidades, etcétera, etcétera, lo de la colombofilia está muy bien, pero en tu casa tiene que entrar dinero para vivir. Sí, hay prioridades. Entonces yo creo que si se arregla el tema que es coyuntural, económico, creo que Galicia tiene de alguna manera garantizado lo que es un relevo generacional, incluso por encima de las expectativas que pudiésemos todos marcarnos. La colombofilia tiene un gran problema. El gran problema que tiene la colombofilia de base es el convencer a los chavales para que se metan en esta afición. Pero eso es un trabajo que hay que hacer entre todos. También lo comentamos antes en una parte de la entrevista y yo espero que eso ocurra, ¿no? Lo único que puedo decir es que a mí la colombofilia me proporciona felicidad, porque me ha dado muchos disgustos. Y es un baje, bueno, cuando la pierdes felicidad, palomas. Yo creo que es una cosa importante. Pero yo, lo decía antes, cuando entro a mi palomar no necesito psicólogo. Y ahora tú y yo acabamos de estar en el palomar, esperando unas palomas que De la suelta de Tordesillas. De suelta de Tordesillas. Y bueno, pues hay algunas palomas y tal, el día es fatal. Viento en Tenemos contra. viento en contra. Bueno, Es decir, bueno. probablemente en otro sitio no hubiese entrado ninguna paloma. Posiblemente. No digo en mi casa, hablo de la comunidad. Pero nuestras palomas son así, es decir, nuestras palomas son las mejores palomas del mundo, joder. Es como el tema de los marineros, ¿no? Nuestros marineros que salen a la mar cuando truena y cuando... Y en otros sitios, pues no. Pues bueno, pues nuestras palomas están un poco adaptadas a lo nuestro. Y bueno, decirte un poco para rematar, que agradezco que me hayas visitado, que mi casa es tu casa, que creo que los colombófilos deberían hablar más, gastar más tiempo en conocerse, porque de todos aprendemos unos de los otros, y que si algo debe caracterizar a nuestra afición debe ser el acercamiento entre las personas, buen rollo. Esto también es una fuente de riqueza para el que le gustan los animales, y es desde luego un elemento en el que no influye un juez. Por supuesto. Es decir, aquí no hay nadie que te pueda manipular el concurso. Ni nada, aquí es lo el que mérito hay, de cada es uno. Lo que hay. Y, bueno, y sus cosas, ¿no? Y nada, pues darte las gracias, pues Paco, yo, por tu deferencia. Al contrario, te vamos a tener a dar a ti, porque con esta serie del mundo de Paco Prado queremos tener una continuidad, por esto que acabas de comentar a ti. Y bueno, pues agradecerte la movilidad que has tenido y disfrutar un día extraordinario acompañando a la suelta, aunque